Hola, xente de ciencia. Hola. Xaco, ¿verdade que é unha maravilla pasear por este parque de Rosalía de Castro en Lugo? A voce que sí, madia leva. Porque como dixo o arquitecto Josep Fonseré y Mestre, diseñador da Cidadela de Barcelona, os xardíns están na cidade, igual que os pulmóns no corpo humano. Que razón tiña, porque os espazos verdes nas cidades melloran a calidade de vida e o benestar das persoas, ademais de servir de hábitat a moitas especies. Sí, así é. E tamén reducen a contaminación atmosférica e refrescan as cidades grazas á súa follaxe. Vedese que todos son vantaxes. Ademais, este paseo vai nos vir moi ben para falar sobre as himnospermas, así que imos. Imos. As himnospermas, ao igual que os fieitos e resto de criptógamas vasculares que xa vimos, presentan xilema e floema, teñen vasos condutores, pero a diferencia delas, as himnospermas son espermatófitas, é dicir, producen sementes. Aquí o tedes, esta innovación. De feito, o seu nome provén da palabra grega ximno, que significa espida, e esperma, que significa semente. Ou sexa, nin se desenvolve nun ovario pechado, nin tampouco están recubertos por un froito. Son plantas moi antigas, xurdiron no Devónico, e grazas á aparición do pole e das sementes, foron quen de colonizar definitivamente o medio terrestre, posto que non precisan da auga para a súa reproducción, senón que aproveitan o vento para o proceso de polinización, é dicir, son anemófilas. A semente constitúe un importante avance evolutivo, pois contén substancias nutritivas e un embrión que presenta os precursores das futuras raíces, talo e follas, polo que as posibilidades de convertirse en planta adulta son moito maiores que no caso das esporas. Na actualidade coñécense ao redor de 800 especies de ximnospermas en todo o mundo. Todas elas son plantas leñosas, árbores xeralmente, como é o caso do piñeiro, ou desta tulla ou desta picea. Tamén hai nas arbustivas, como a xinebreira ou algunha gaviadora, pero nunca son herbáceas. A gran maioría son de folla perenne, é dicir, presentan follas persistentes e moi raramente caducas, polo tanto, non soen caer co cambio de estación. As súas flores non son nin moi rechamantes nin aromáticas, posto que non son como as flores que temos en mente. Non teñen nin cáliz nin corola, só teñen as partes reproductoras. Na maioría dos casos soen estar agrupadas en inflorescencias ou conos, que son ou femininos ou masculinos, xa que son flores unisexuais. Os conos femininos son as piñas, constituídas por brácteas. Na súa parte interna, desenvólvese o gametófito feminino, que dará lugar a sementes, os piñóns, tras a súa fecundación. As piñas poden ser leñosas, como estas dese piñeiro, ou esta dun cedro que collín. Isto é o máis xeral. Ou poden ter unha envoltura carnosa, como nos teixos. Os conos masculinos son de pequeno tamaño e presentan escamas. Na base destas é onde se producen os gametófitos masculinos, que son os grans de pole. Estes grans de pole prodúcese en grandes cantidades para que, ao seren transportados polo vento, haxa maior probabilidade de chegar ás flores dos conos femininos e así polinizalas. Esta inxente liberación de pole á atmosfera é un dos motivos da alerxia estacional nas persoas. Son plantas adaptadas a climas fríos e temperados, aparecendo maioritariamente no hemisferio norte. Divídense en 4 linaxes: netófitas, cicadófitas, gingófitas e coniferófitas ou coníferas. As netófitas son plantas de talos curtos e follas longas ou escamosas,
que forman enredadeiras ou pequenos arbustos. Neste grupo figura a Welwitschia mirabilis, endémica do deserto de Namibia que pode chegar aos 1000 anos, incluso aos 2000. As cícadas son plantas que podedes confundir no seu aspecto coas palmeiras, pero non forman parte do mesmo grupo. Medran en rexións de clima tropical e subtropical. Do grupo das gincófitas só existe unha especie na actualidade, o Gingo biloba, que é unha árbore caducifolia caracterizada por ter follas en forma de habano. É un fósil vivinte e dice que é a árbore máis antiga do mundo. Sí. E, como curiosidade, sabíades que despois da devastación da bomba atómica de Hiroshima, ao final da Segunda Guerra Mundial, non quedou rastro de vida na cidade, pero ao cabo dun ano, algúns gingos resurdiron entre os cascallos. Vaya, tremendo. Sí, sí, así é. E por último, as máis diversas e abondosas son as coníferas, con máis de 650 especies repartidas por todo o mundo. As familias máis representativas son as pináceas, as cupresáceas e as taxáceas. Dentro das pináceas atopamos os diferentes piñeiros que temos en Galicia. Algúns deles, aínda que originalmente foron autóctonos, na actualidade pertencen a repoboacións forestais con variedades doutras zonas da península, como é o caso do piñeiro do país e o piñeiro silvestre. Estas repoboacións forestais, cuxo obxectivo é o aproveitamento da madeira, fanse tamén con outras especies alóctonas, como o piñeiro americano, que é o caso deste piñeiral no que nos atopamos. Podemos diferencialo porque as súas acículas, é dicir, as súas follas, que son en forma de agulla, por eso acículas, agrúpanse de tres en tres, xa vedes. Non como os galegos, os outros dous que dixemos, que se agrupan de dúas en dúas. Queremos vos lembrar que todos os aproveitamentos do monte, como o da madeira, que xa dixemos, que vos contou Noé, a recollida de cogomelos, de resina, de froitos, deberían ser sustentables e perdurar no tempo. É dicir, non podemos coller máis do que a natureza nos dá. Non podemos superar a capacidade de rexeneración dos ecosistemas. Por iso, deberíamos consumir produtos con certificación, como a FSC, que é unha certificación forestal que confirma que o bosque do que proveñen eses produtos estáse a xestionar de maneira que preserva a biodiversidade e beneficia as poboacións e persoas traballadoras locais, asegurando así a súa viabilidade económica. Efectivamente. Nas zonas verdes das nosas cidades tamén atopamos piñeiros, como estes piñeiros mansos que vedes aquí detrás. E outras pináceas como cedros, píceas, abetos. Sí, sí, abetos como que decorades na casa durante o Nadal. Das cupresáceas, a especie máis coñecida é o ciprés ou alcipreste, que lle dá nome á familia. É unha especie alóctona en Galicia que podemos atopar a cotío como ornamental. Moitas veces tamén preto de cemiterios, capelas. Outra especie desta familia é a secuoia xigante, cuxos exemplares vemos ben representados aquí. No seu ambiente orixinario acadan os 100 metros de altura e as follas, como noutras cupresáceas, teñen forma de escamas. E falando de secuoias, houve un tempo antes das glaciacións do Cuaternario que as secuoias vermellas estiveron distribuídas por todo o hemisferio norte, Galicia incluída,
como indican los estudios efectuados en no Pole de las Turbeiras de las Pontes de García Rodríguez. La única especie autóctona de la familia de los arciprestes en Galicia es la xenebreira, que tiene porte arbustivo, y eso atopamos en la Serra dos Ancares. Da familia das taxáceas, tamén temos representantes autóctonos en Galicia, sendo o Teixedal de Casallo, en Carballeda de Valdeorras, un dos mellores bosques de teixos de toda Europa. Consérvase así, grazas á súa localización, nunha das zonas menos coñecidas e máis inaccesibles de Galicia. Ben, pois xa marchamos escoitando o noso himno de Galicia, Os Pinos, con letra composta por Eduardo Pondal e música de Pascual Veiga, na que os pinos, os piñeiros que describimos hoxe, non é? Simbolizan o povo galego. Ben, pois agardamos que aprenderades moito sobre os himnospermas e non queremos marchar sen lembrarvos que a nosa relación co medio natural debería basearse nun equilibrio entre conservación e desenvolvemento, xestionando recursos naturais dun xeito respectuoso, sen chegar a esquilmalos. Como todo o que nos rodea provén da natureza, do uso sustentable dos recursos dependerá a vida de toda a humanidade. Así que xa sabedes, consumide responsablemente. Reutilizade. Reciclade. Reparade. Comprade produtos de proximidade. Iso é. Veña, xente de ciencia, vémonos no seguinte vídeo. Auriño.